Aquí está todo abandonado, aquí non hai nada, polo monte, desde logo, é un desastre, porque xa mirades como está todo. Entonces, que ocorre? Cando hai lume, o calor fai isto, que a pedra salte, a pedra estalla, a pedra levanta toda. Aquí mirades, aquí hai unha parte que xa é unha falta, e iso non ocorre solamente en este se mira palpable, pero hai un montón deles por toda a xeografía, e o que ocorre que se están desfacendo pola dejadez de non limpar o monte, de non ter este patrimonio conservado como Dios manda, ou polo menos cederlo a persoas, como poden ser comunidades de montes, etc., que se fagan cargo disto, e que os teñan polo menos limpos, que os teñan cuidados, e que se vele un pouco por este patrimonio, porque isto é unha riqueza increíble que temos, increíble, e non a valoramos nada. Eu, por exemplo, estou aquí encima dela que non debería de estar, non porque non estou contribuindo a eso, pero non se deben de pisar. E iso é o que está pasando, mirámoslo, a máis, isto está aquí, non miras, isto a pedra, isto está levantada, é por todas, nós fomos a mirar un montón deles por aí, en moitos sitios. Bueno, o que mellor está, se queres, é o do Monte Tetón, que é o máis... Sí, tenemos que ir aí. Ten ali pero hai un montón deles en moi malas condicións, porque non hai quen os... Non sei por qué, porque hai en outros países, como pode ser Francia, como pode ser Inglaterra. Pero que temos moito exceso de traballo, non hai parados, non hai nada de todo, claro. Por eso, que les costaría poner gente... Además, é que se trata, ademais de identidade cultural. Así como os griegos, así como tal, son as nosas raíces, ou polo menos as raíces desta terra, non de cada un de nós, pero sí desta terra, a identidade cultural. Entón, que se vai a identidade cultural deste xeito tan ignominioso, tan bestial e tan, pois, clama ao ceo, que nas autoridades, ou incluso nós, porque moitas veces radican nós. Por eso me gusta decir que nós estamos aquí para divulgar todo este tipo de cousas e que concienciar a xente en ruta do que realmente está sucedendo e do que nos está pasando con o noso patrimonio.